Unha parcela na travesía da Avenida das Carolinas é, segundo Vilagarcía en Común, a mellor ubicación para o novo centro de saúde. Propoñerlos a Xunta de Galicia e a Consellería para que construen aquí un centro de saúde cas dimensións e con un aparcamento que propicie que os pacientes podan aparcar no propio recinto. Un centro médico que amplíe os seus servicios, non solamente os actuais que están agora prácticamente en precario nas actuales instalacións, donde non renunciamos a que teñamos un mellor PAC, un punto de atención continuada con mellores instalacións que existen agora, e donde evidentemente temos que aproveitar tamén para que a área de fisioterapia teña unha ampliación. Dende a formación recoñecen que os terreos son de titularidade privada, pero instan ao goberno local a empezar as negociacións cos propietarios para despois cedelos aos Sergas. A día de hoxe, Vilagarcía en Común desbota a opción defendida dende o Executivo de Alberto Varela, a da Comandancia da Mariña como edificio para acoller o centro de saúde. Sacalo de aquí sería case matar o barrio, non? Desde logo, onde pretende o goberno local o actual e algún anterior de leválo para a comandancia, nos parece que xa só por tema de tráfico. Te imagina un martes ou un sábado pola mañá unha urxencia. Co atasco que hai, sinto porque teña que ir na ambulancia se ten que sair para o hospital, porque queda polo camiño, non? Desde aquí, pois nada, é moito máis fácil, non? Creemos que é momento de deixar xa probas máis que fracasadas, sobre todo pola falta de talante negociador entre a Autoridade Portuaria e Concello de Vilagarcía, os actuais gobernantes do Concello de Vilagarcía, e buscar novas alternativas. A construción do centro de saúde nesta parcela permitiría, ademais, impulsar a urbanización da zona e un barrio que na actualidade precisa de máis equipamentos e servizos públicos.